Ola, que tal? Pois ben, pasado o Nadal, onde vai o Nadal, dirán vostedes, é superado a Costa de Xaneiro, retomamos este faladoiro de actualidade política, que hoxe comezamos con 4 compañeiros xornalistas que me acompañan aquí nesta mesa, María Méndez e Virgilio Costas por esta banda, que tal? Boas noites, un placer estar de novo aquí. Ben, e pola outra banda, Pepe Castro e María Ovelleiro, que tal? Moi ben, moitas grazas polo convite. Ben, María é ademais directora de Sermos Galiza, que ademais creo que están con un proxecto de xornal en papel, pero bueno, ao mellor eso é para falar outro día con máis calma, non? Cando queirades, pero efectivamente, sí. Fixémolo público este sábado, que é o proxecto que está apoiado e impulsado por máis de 175 persoas pois de diferentes ámbitos, unha conformación moi plural, e esperemos que desta maneira pois poida volver o galego aos quiosques de maneira diaria. Bueno, pois algún día afondaremos neste tema e, bueno, e hai que desexar sorte. Que vai facer falta. Que vai facer falta, sí, pero bueno. Non porque hace periódico, e menos quioscos para repartir o periódico. Bueno, tristemente. Analizaremos máis polo miúdo esta cuestión e tamén ao mellor toda a situación do sector da comunicación. Hoxe, como é costume neste programa, comezaremos a falar de Santiago, onde, empezado o ano, pois hai certos movimentos en todos os grupos políticos, en todos os partidos políticos, de cara ás eleccións municipais, que aínda falta case ano e medio para celebrarse, serán o 2019. Neste 2018 non vai haber, en principio, ningunha elección en España, non sabemos en Cataluña, deso falaremos tamén ao final deste programa, e entonces pois vamos a comenzar un pouco analizando a situación, digamos, do inicio desta pre-campaña que xa se nota pois no Pazo de Raxoi. María, tú empezas a ver ambiente, non? De tomar posicións, algúns partidos levan máis adiantado, outros pois xa máis ou menos teñen claros os candidatos. Como ves así en xeral o panorama? Bueno, o que pasa é que na política, cando se move un grupo, parece que hai un efecto contagio, non? Todo o mundo quere rapidamente poñer a punto a maquinaria, sexa do que sexa, non? Neste caso a maquinaria electoral. Non hai que esquecer que tivemos un acontecer cas eleccións catalana que marcou moito un antes e o despois da preparación dos partidos, porque claro, aínda que non son extrapolables os resultados que se tiveron nas eleccións cataláns, si máis ou menos puxeron un pouco en guardia os partidos do que podía acontecer no seguinte contienda electoral que van a ser as municipales. Xa no comité executivo que tuvo no último de ano o propio Partido Popular en Madrid, xa Mariano Rajoy dixo a próxima cita que temos é as eleccións municipais e hai que recuperar o terreo perdido. E despois de esa, digamos, ese guante tirado por Rajoy, o resto dos partidos evidentemente non van a quedar atrás e todos empezaron a poñer xa as súas estruturas e maquinarias en lid para acadar esa cita. De todos os xeitos, a mí pareceme que vai haber moitos movimentos no que resta ata as eleccións. Agora, si é necesario, digamos, un pouco a foto, a necesaria as asambleas, as comités, especulación dos futuribles candidatos, pero non me parece a min que vai haber bastante traballo de base, porque estas eleccións van a ser moi reñidas, pero non me parece que se concreten accións importantes ata, bueno, eu entendo que hasta o remate prácticamente do ano. E aquí un pouco cinquíndonos a Santiago, bueno, hai dous partidos que máis ou menos hai certa tranquilidade, por decirlo así, de algún xeito, como é o BNG, o Partido Popular. O Partido Popular, pois, todo o mundo dá por feito que Agustín Hernández pois será o candidato, onte mesmo o presidente provincial Diego Calvo pois tamén xa un pouco anunciaba, e no BNG pois non se sabe, pero bueno, dentro da organización pois non se, en Compostela Aberta, pola situación do seu partido, polas características desta candidatura, e sobre todo no PSOE pois o mellor hai máis incógnitas. Pepe, tú como ves a cuestión así máis local? Oscura, moi oscura. Vamos a ver, o BNG que acabas de dicir, eu creo que ten un discurso claro, ben definido, saben o que queren nos seus plantexamentos, que non quere dicir que conecten ca ciudadanía, que non deben conectar, porque os resultados son os que son, non? Pero Rubén Cela, por outra banda, creo que foi un concelleiro que o fixo ben, homologable,
estuvo, desde o meu punto de vista, estivo no seu sitio polo que eu sigo a política municipal, non? En canto ao Partido Popular, hombre, o líder da oposición en este caso, eu creo que fixera ben na última etapa como alcalde, o que pasa, claro, viña arrastrando todos os problemas do Partido Popular naquela etapa, naquela legislatura, con Derroa, despois entrará, non recordo xa quen... Ángel Currás, despois os 7 concelleiros imputados que foron absoltos, por certo, pero bueno, políticamente pagaron as consecuencias e socialmente tamén, non? Entón, foi o voto de castigo da ciudadanía que dou entrada a Compostela Aberta. A Compostela Aberta, bueno, eu non sei realmente a que apunta, que é o que quere, que é o que fai, non? Cando no ano 82, que xa choveu, cando Felipe González presentábase co eslogan aquel polo cambio, preguntoulle, creo que foi un periodista de Madrid, non recordo agora o nome, en que consiste o cambio? El dixo, en que el país funcione. Entonces, en que consiste o cambio de Compostela Aberta das Mareas? Pois en que a ciudad funcione. Eu realmente tampouco vexo que a cidade de Santiago, a da Coruña, e a de Ferrol, creo que máis desastre aínda, non? Que funcione, que teña algún elemento diferencial do que ocurría antes. É máis, creo que incluso hai moitas eivas con respecto a esta formación, pola súa forma de ser, pola súa forma de actuar, o seu particularismo, as súas filias e as súas fobias, non? Entón, bueno, estamos aí. O PSOE é unha auténtica incógnita. O PSOE ven dun pasado glorioso, unha caída estrepitosa, e non dá unha impresión de que non sei se será capaz de levantar cabeza, non? Onte elixiron en Lugo a presidenta do partido naquela cidade, Antón Tenferrol, por un voto, en Lugo por unha dúcia de votos, non? Quere decir que o partido está profundamente dividido e isto págase nas urnas. Bueno, o que parece claro é que Martiño vai a ser o candidato, sempre que el queira, e no PSOE pois hai esa incógnita da que falamos. Pero xa descartas ti algunha candidatura de Martiño, digamos, para encabezar unha lista de autonómica? Por eso me parece demasiado arriscado. Pero as autonómicas son despois. Pero a mí parece moi arriscado, pero bueno. Sí. Tampouco parece moi lóxico que ahora dixen ser agora non. Terá que presentarse, non? Home xa, pero dentro un ano e medio, cuidado, agora non. Cando cheguemos a ese río xa cruzaremos, non? Claro. Eu creo que vai a ser candidato, non sei. No caso de Compostela Aberta, pois ao mellor o que é a propia formación, non? As características onde hai pois moitos grupos distintos, Mareas, Izquierda Unida, presentarán como unha democracia e esas cosas, pero eu creo que todos sabemos que vai a salir elexido que é Martiño, non? Ainda que fagan as primarias, esas cousas. Eu creo que a día de hoxe, que a foto de hoxe, Martiño ten moita sociedade de revalidar a alcaldía. Que a foto de hoxe, é dicir, o PSOE non sabemos, mantén a incógnita de quen é o candidato. Eu non creo que Paco Reyes repita, ainda que conocendo o partido non descarto nada. Digo que non creo porque, bueno, é dicir, os resultados que tuvo foron os peores da historia do PSOE en Compostela, non? É dicir, a mellor quere demostrar que todavía pode mellorar esos resultados e perder máis concelleiros dos 3 que tuvo na realidade, porque ao final só tuvo 3. E, hombre, non sei se o BNG vai seguir con Rubén Cela, que, bueno, é dicir, a miña mellor opinión persoal con el, pero tampouco tuvo bo resultado nas últimas eleccións. E eu que lle vexo, bueno, a verdade é que Agustín non se lle veu gana de querer ser alcalde nos últimos 3 anos. Entonces eu creo que chega un pouco a rebufo e porque lle toca, pero non se lle veu esa ambición de querer ser alcalde para transformar Compostela. Que eu coincido co que dicía Pepe, decir, nos 11 meses que estuvo na alcaldía, eu creo que fixo ben, entre outras cosas, porque foi capaz de poñer orden, non? E eu creo que non lle faltou tempo para poder mellorar as cousas que había. E bueno, tamén lle pillou a certa ola de descontento co poder e co Partido Popular e pagou un pouco esa factura. Pero neste tempo tampouco se veu unha certa ambición de querer ser alcalde, co cual eu non sei se a cousa vai a variar moito, non? Sí. María, tú como ves o panorama aquí en Santiago?
Ben, eu en primeiro lugar considero que un ano e un par de meses pois son suficientes, é un período bastante grande se falamos a nivel político, inda que poida parecernos que non, sobre todo tendo en conta a volatilidade, non, de todo o que está a acontecer a día de hoxe. Estamos vendo, por exemplo, o que acontece en Cataluña, que nos comentabas que falaremos despois, bueno, tamén... Espero que teñamos tempo. Sí. E se non pasa nada. Ti mandas, seremos guiadiños, despois tamén, pois, cuestións, por exemplo, como casos de corrupción, que sobre todo lle poden afectar máis o Partido Popular, e, bueno, con independencia do que apuntan as enquisas, non? Todo o que apuntan os estudos demoscópicos, que eu creo que a día de hoxe están bastante afastadas, non? Ou perderon credibilidade a respecto do que poderían marcar esas tendencias que marcaban anos atrás, precisamente por esa volatilidade da que facía alusión, tamén porque cada vez hai máis forzas políticas que se presentan, non? E máis o abano de opcións que hai, e iso incide a súa vez nunha maior indecisión por parte das persoas votantes. Dito isto, a nivel Santiago, pois eu sí que comparto o que acaba de comentar Virxilio, non? A respecto do Partido Popular. Eu creo que o Partido Popular non sae a gañar, e de feito creo que vai ficar lonxe desas 13 concellarías que podería ter, concelleiros que pode ter, e ademais, pode verse de algún xeito tamén diminuída a forza se irrumpe finalmente Ciudadanos, non? Que, por certo, facía antes alusión á volatilidade, que nos ia decir a día de hoxe que Ciudadanos estaría en condición, supostamente, de disputarlle o goberno a Mariano Rajoy. Despois, por outro lado, a nivel BNG, eu sí que percibo certa recuperación, non? Inda que eses votos que fuxiron cara a Marea, cara a Compostela Aberta, pois sí que de algún xeito afectaron o bloque. Penso que aí pode haber unha recuperación de algunha acta de concelleiro ou concelleira. Creo que están facendo unha oposición responsable no sentido que comentaba Pepe, non? Por un lado, vexo que se critica cando hai que criticarse, pero por outro lado, cando se falan de asuntos cruciais para a cidade, como é o caso dos orzamentos municipais, sí que se actúa para que non haxa ese bloqueo. Entón, eu creo que nese sentido, aínda que a nivel orgánico poida parecer que non vaya a favorecer o bloque, penso que a cidadanía, que o conxunto de electoras e electores sí que valoran eses posicionamentos, ese posicionamento responsable. A respecto do PSOE, eu creo que vai sair determinado do que aconteza con Bugallo. Eu creo que Bugallo tamén se presentará se o ve claro, quero dicir, non o vexo eu, por exemplo, de tenente de alcalde de Martiño Noriega, non? Nin o vexo eu en disposición de presentarse a unhas eleccións primarias que non sexan puro formalismo, non? Que teña que entrar nesa contenda. Eu, persoalmente, non o vexo nese sentido. Sí que si se fai de algún xeito... Pero eso de sair a ganador, en fin, pareceme... De todos os xeitos, eu insisto no mesmo que un ano e pico é moito tempo para evaluar realmente o que pode pasar, porque a min dá a impresión que vamos a ter bastantes novedades cos candidatos, a mellor non van a ser os que en estes momentos estamos a manexar. A gran incógnita sigue sendo, sobre todo en estes momentos, o de Partido Socialista, e tamén, según atope ou non a figura un candidato idóneo, pode ser que eso reste, a mellor, votos a outras formacións como políticas como en Marea, cousa que noutro momento si favoreceu, ou seja, os líos internos, as liortas internas do Partido Socialista, moitísimos ciudadanos o que fixeron foi tamén tratar de depositar a confianza nos partidos emerxentes, nos partidos rupturistas. E tamén o caso de Ciudadanos, se Ciudadanos se rompe tamén lle pode restar votos ao PSOE. Se incorpora Ciudadanos a rebufo do éxito que está tendo no resto do panorama nacional. E sobre todo porque as circunstancias non son repetibles cando se produxo as anteriores eleccións municipales e agora, porque é verdade que, como ben antes apuntou Pepe, había un cansancio na ciudadanía de todo o que estaba a acontecer no Concello, non? A tenor de todas as, en fin, cambios e recambios que houbo, cambios de alcalde, en fin, de todo aquel espectáculo que mellor olvidar. Pero tamén non hai que esquecer que na rúa había un enorme descontento social, porque estábamos en plena crise económica e había unha aposta sustancial por calquer forza emerxente que poidera, digamos, prometer algunha situación nova. E aí depositouse un pouco a expectativa. Foi, digamos, un pouco máis voto emocional e voto de castigo os que estaban, que era o Partido Popular, que realmente un xesto de confianza de xestión.
E, por último, non hai que esquecer que o goberno, o sea, a acción de goberno desgasta. E Martiño Noriega xa leva 3 anos no goberno e iso tamén vai pasar, digamos, unha factura, non? Porque a xente xa vai a ter unha, digamos, percepción máis directa de cal é a súa capacidade de xestión, que, por certo, creo que en algúns ámbitos está moi posta en entredita. E iso tamén vai pasar factura electoral. Por tanto, moitas cousas e moitos factores aínda por avaliar, pero que non teñen nada que ver ca últimas eleccións. A mí o que me parece un pouco demencial un ano e 5 meses que faltan para as próximas eleccións que estén xa na carreira electoral todos estes partidos. Había unha viñeta de humorista Quesada pero xóganse moito, que preguntaba a un paisano a outro: que prefieres, o inferno ou outra campaña electoral? E o paisano contestaba: o inferno. Porque unha campaña electoral de un ano e 6 meses é inaguantable. Sí, pero son moi decisivas, sí, que son decisivas, pero realmente é que os circuitos da política, a política é xestión, é dar un servizo aos ciudadanos, é facer que o Concello funcione, en tráfico, en saneamento, en circulación rolada, en que non haxa fochancas nas calles, os servicios elementais. Hombre, falta ano e medio. E non podemos aínda facer unha evaluación do que fixeron a toda agora. Eu creo que é un pouco demencial todo isto. Sí, o que pasa é que, claro, o que pasa é que os partidos tamén necesitan ir organizándose a nivel interno. Eu digo que de feito, os partidos unha cousa é a xestión, porque se lles está botando o tempo encima e necesitan tamén ter uns candidatos, si son renovados sobre todo para que se vayan coñecendo. E eu neste caso tamén vos quería preguntar... Xestionar o que hai tamén. Bueno, eso por unha parte, pero por outra necesitan eso, pois, visibilizarse, claro. E ter o candidato, facer as candidaturas. En relación ao que comentaba Pepe, que tamén é moi importante na política municipal o último ano, non? O que veña determinado no último ano a nivel do que decías, non? Obras, actuacións varias, e iso tamén pode influir o día de mañá. Esta corporación está deixando unha cantidad de actuacións para este último ano, según anunciaba o alcalde. Aí falo casi todos, deixando para o último ano. Pero eu quería un pouco polemizar María con Pepe. Sí, pero aparte do que digas ti ahora, queríamos preguntar concretamente por Bugallo, por a figura de Bugallo. Que pode significar nestas eleccións? Eu, primeiro, para polemizar, é certo que María de que a volatilidade do voto é efectiva, pero bueno, eso cambia. Pero discrepo con Pepe eso de que falta ano e medio, é dicir, nas rebaixas os expertos recomendan non facer compras compulsivas. Entonces, tendrán que ir expoñendo ben os seus produtos con tempo suficiente. É dicir, non é malo que os partidos presenten xa os seus proxectos para os próximos 4 anos, porque senón acabamos con compras compulsivas, como pode pasar, como pasou en algunhas eleccións, que se vota un pouco por rabia, por castigar a alguén e non se vota logo pensando no futuro, non? Pasou en moitas alcaldías onde había un voto de castigo ao partido e ao poder, non tanto ao PP, senón ao poder. Ese castigou ao que estaba no poder. E logo, claro, se ven gobernos como o de Ferrol, onde é imposible entenderse, ou de Ourense, por citar outro, que onde tampouco tamén é imposible entenderse entre eles, non? Entonces, bueno, eu creo que é bo que se vayan presentando os proxectos e que vayan defendendo. E o de Bugallo é unha alternativa, a opción de último recurso, porque, bueno, xa foi alcalde, xa perdeu, xa se retirou e que agora volva, eu creo que o partido, se o permite, lle ven ben, porque realmente ainda todavía ten tirón na cidade, non sei se ten tirón para ser alcalde. E eu creo que ele está medindo a piscina, a ver se ten agua, non tan siquiera se xa está limpa e depurada a piscina, simplemente se ten agua para tirarse. Non se vai. Un Bugallo non se vai a presentar se é para discutir as primarias con ninguén do partido, dende logo. Bueno, eu teño miñas dúbidas de que aínda así non se presentara. O problema non é tanto a ambición personal de Bugallo como o feito que o partido conte con el. É moi sintomático, dende o meu punto de vista. Perdona que concluya. E despois, claro, é unha boa opción para o partido, pero é unha boa opción coyuntural, porque se non gana, se non é alcalde, volven a estar sin candidatura, sin proxecto, outros 4 anos máis. Bueno, pero a min pareceme, Virgilio, que é moi sintomático que o novo secretario xeral do Partido Socialista en Galicia, Gonzalo Caballero, houbera dito que foi un gran alcalde, pero non houbese dado deslizado nin un ápice, digamos, de posibilidade de que sexa un futurible candidato para a alcaldía.
Bueno, eu penso que en política todo ten o seu tempo, que en estes momentos hai un novo secretario xeral en toda Galicia que supoño que querrá poñer os seus propios peóns ou xente, digamos, que máis ou menos entenda que poda formar parte do seu equipo. Atribúlles unha competencia que el mismo descoñece. Eu digo que outra cousa é que o consiga, pero supoño que será, en fin, unha estrategia de traballo que ten, non? Eu entendo que en estes momentos apostarán por algo que eso, teña percorrido futuro, porque non hai que esquecer que non vas a simplemente a presentar un señor para que vaya a unhas eleccións, poida perder e despois quedarse como xefe da oposición. Terás despois que labrar ese candidato no tempo futuro. Eso supoño que será unha persona de novo cuño. Eu teño miñas grandes dúbidas de realmente de que o volvan a optar por esa candidatura. Por aquí, a ver, o PSOE ten o difícil, non? O PSOE vende unha etapa moi gloriosa, a etapa de Paco Vázquez na Coruña, bueno, ainda temos a Abel Caballero que foi alcalde daqui de Xerardo Estévez, que realmente a cidade está vivindo aínda do planeamiento urbano que fixo Xerardo Estévez, que realizou Bugallo despois, curiosamente, non? Ahora mismo en Vigo ten un momento tamén glorioso. Claro, o PSOE escalabrouse, deixou de ser un referente para a sociedade, deixou de encantar a sociedade, e agora caeu nunha mediocridade absoluta, non? E aparte con, bueno, unha forma de actuación que non conecta en absoluto coa opinión pública. Caso de Ferrol, por exemplo, aquí mesmo en Santiago, con 3 concelleiros, decío antes, non sei se era Virxilio ou María, o único que lle queda é Vigo, prácticamente. É certo que ten poder institucional, ten as diputacións, a Diputación de Pontevedra, a Diputación da Coruña e a Diputación de Lugo. Pero nas grandes ciudades faltalle volver a conectar cas demandas e necesidades sociales, non? Eu non sei se Bugallo podría facer en este momento en Santiago. Hombre, Bugallo foi un bo alcalde, tiña un bo discurso, eu a Bugallo escoitaba en actos, nunha serie de actos, e realmente encantaba a xente ca forma que tiña de decir e de contar as cousas, pero tampouco sería en este momento un exemplo de renovación. Entón, eu non sei o que vai a facer o secretario xeral dos socialistas, se é que manda algo, como dicía Virxilio, non lle podo otorgar máis poder do que realmente se intuye, non? E non é moito. Non sei, a ver que pasa, non? En todo caso, o que fai falta é, efectivamente, eu creo que os partidos, todos os partidos teñen que sentarse, elaborar un programa e buscar un candidato. Non ao revés, primeiro o candidato e despois o programa, non. Vamos a facer un programa e depois buscar o perfil adecuado da persona para que desenrole este... Pero na política non se ve moito isto, non? Pepe, vemos que casi nunca ocurre. Sería normal. Eu son de Luis Aragonés, que facía as tácticas según o equipo que tiña, e non ao revés. Terminamos esta primeira parte do faladoiro con María. Sí, ben, eu xa apuntaba antes, non? Que eu penso que o resultado que vai a obter o PSOE aquí en Santiago pois virá determinado precisamente polo feito de que se presente ou non Bugallo. Pero insisto, eu creo que Bugallo só se presentará, como apuntaba antes Virgilio, se o ve moi claro, non? Se ve moi claro quedar por riba de Compostela Aberta, que eu supoño que Compostela Aberta máis ou menos manterase, poderá caer 2 escanos, subir un, pero aproximadamente quedará como está. Se ve pois real poder quedar por riba de Compostela Aberta, pode que se presente, sempre cando a súa elección dentro do partido sexa por aclamación. Eu non o vexo, insisto, presentándose a unhas eleccións nas que vai haber unha certa contenda, non orgánica, e non unhas primarias, digamos, de puro formalismo. Salvo que sexan como as que montou Paco Vázquez na Coruña no ano 98, non? Bueno, pechamos este capítulo de Santiago e vamos con Galicia, onde o presidente da Xunta viaxou, está en Israel neste momento, cando estamos facendo este programa, e antes pasou por Madrid, un pouco fixo escala en Madrid, onde cada vez que vai á capital de España crea ali un certo rebumbio, sobre todo político e mediático, e neste momento sempre se fala do mesmo, da sucesión. E, bueno, queríamos preguntar por este asunto, polo de, en primeiro lugar, por Feijóo en Madrid e a posibilidade de ser o sucesor. Xa sabemos que vai a ser tema tamén recurrente, que xa ven sendo desde hai moitos anos, pero, bueno, parece que dentro de
incluso dentro do partido cada vez lle quedarían menos adversarios, non? En caso de que se puidese dar esa circunstancia. Sí, antes fixeches un pronóstico atrevido de que parece que no 2008 non vai haber, no 2018 non vai haber eleccións, non están contempladas, pero eu tampouco as descarto, non de todo. Eu creo que, bueno, sí que vai ser un tema recurrente, sobre todo porque, bueno, de momento demoscópicamente Ciudadanos está moi forte, dixen demoscópicamente nada máis, e desde logo, cunha forte subida de Ciudadanos, se enfrente teñen o candidato do PP, Mariano Rajoy, as posibilidades do PP, pois, van reducíndose de maneira considerable, non? Entonces, non hai máis alternativa no Partido Popular, é dicir, eu creo que é discutir o obvio, non? Se non é Mariano Rajoy, eu non vexo no PP mellor candidato, digo, mellor candidato para os intereses do Partido Popular. Eu creo que sería o único que sería capaz de pinchar o globo de Ciudadanos, non? Bueno, porque é novo en Madrid, porque chegará a cousa ordenada e avalado polas maiorías absolutas en Galicia. Sí, pero hai uns meses había outros candidatos tamén posibles, pois Sáenz de Santa María, Cospedal, Cifuentes... Eso é el cocidito madrileño. Fora de Madrid nadie contempla como líder a Soraya nin a Cifuentes. E, bueno, as posibilidades de Cospedal eu creo que quedaron indiferido nunha certa intervención e... A ver o que pensan por este lado. Pepe. Hombre, eu creo que Feijóo en Madrid este día que estivo magistral. Para min, desde o meu punto de vista, estuvo institucional. É dicir, sin presentar a súa candidatura tampouco a rechazou, depende, non? Que dixo el, non? Teño a impresión de que nas circunstancias actuales do Partido Popular, co que ven arrastrando da corrupción, co desgaste do goberno, con todas as eivas que ten Mariano Rajoy, que ten moitos puntos positivos, moitísimos puntos positivos na gobernación do Estado, pero tamén ten cousas negativas, dá a impresión de que a ciudadanía está pedindo unha renovación, unha rexeneración do partido, e indudablemente o candidato mellor colocado, un candidato aseado políticamente, homologable, cun discurso, con experiencia de xestión, con experiencia política, co aval de maiorías absolutas en circunstancias adversas, indudablemente Feijóo, Alberto Núñez Feijóo. Neste sentido, creo que bueno, outro día presentou a súa candidatura aí, además, se recordades, había unha foto esplendorosa, con 4 ou 5, non recordo ahora se eran 4 ou 5 grandes cargos do partido, non? Ele estaba ali, estaba ben, además, incluso daba unha imaxe institucional adecuada para suceder a Mariano Rajoy no caso que Rajoy decida non presentarse, que é cousa deles. Que, bueno, María, tú como ves a Feijóo de presidenciable do goberno de España? No, eu, basicamente, o que non me parece ben é que este goberno, non, de Feijóo, que non practica ningún tipo de política exterior merecente de tal nome, pois que vaya agora de viaxe a Israel, un réxime que practica terrorismo de Estado e un réxime que conculca a legalidade internacional, bueno, pois o saltarse por riba dereitos fundamentais día sí, día tamén do pobo palestino. Eu pregúntome a que vai Israel, se vai defender intereses galegos ali, se vai afearlle a Tel Aviv pois esa política contraria ao pobo palestino. E o que creo é que vai ali a promoverse precisamente como ese hipotético sustituto de Rajoy no futuro, non? Eu aí discrepo profundamente, María. Pero está ben discrepar, ten que haber outros escenarios. Dou a miña opinión persoal. Acabamos de falar tamén de Israel, entón está ben que entramos. Porque discrepo brevísimamente. No ano 2016, o presidente francés recibeu a Raúl Castro, cando Raúl Castro acababa de acceder á presidencia do goberno de Cuba. O presidente italiano e o presidente francés, no mesmo ano, recibiron ao presidente de Irán, que non é precisamente un exemplo de democracia. A min que me compares Cuba e o Irán con Israel pareceme bastante sangrante, pero bueno, para opinións... Vamos a ver, estamos nunha época globalizada donde o que se impón é a diplomacia económica, política e demais. Eu, na miña comunidade de veciños,
non lle pido o certificado de boa conduta ao veciño do segundo. A mí non me gustaría ter de veciños asasinos. Bueno, chamarlle asesinos, pero pode haber asesinos do lado. Eu non estou defendendo o Estado de Israel, primeiro porque non son nin persoas que ocupen ilegalmente un terreo de outros e os expulsen das súas casas, como é o caso do povo palestino. Para ti era máis importante que Feijóo fora a Cuba ou a Venezuela. Home, Cuba ou Venezuela, que hasta onde eu sei non expulsaron das súas terras, dereitos humanos respétanse bastante máis. Home, pois hai unhas tasas, por exemplo, de alfabetismo bastante máis altas que en Israel. Bueno, de fame non sei onde, eu non vivín ali, entón tampouco cho podo asegurar, pero creo que a xente non pasa fame ali. De todos os xeitos, eu creo que non hai... Non se pode demonizar a un presidente do goberno que vaya a facer negocios a Israel ou a Arabia. Pero negocios de que tipo? Como os que foi facer tamén a China cando ia montar supostamente non sei que tantos negocios ian traer o posto exterior da Coruña, non trouxeron ningún, por exemplo. É que eu creo que son viaxes máis ben propagandísticas, non? Ou moitas veces cando vai a Venezuela, non? Onde grupos que son afíns ao Partido Popular e dirixidos por cargos directos do Partido Popular son os que se encargan de repartir as axudas públicas da Xunta de Galiza en Venezuela. Claro, que precisamente en Sermos Galiza, a semana pasada, sacamos unha reportaxe de investigación asinada polo compañero Manuel Vilas ao respecto. Entón, eu que me compares... Das pensións non sacastes nada. Das pensións van esta semana. Convídote a ler o Sermos Galiza. Dos galegos que non cobran. Para a semana, os xoves da semana que ven vai en Economía unha dupla páxina, sí. De todos os xeitos, a min que me compares o Irán e Cuba con Israel pareceme bastante sangrante, sobre todo remítoche as resolucións, por exemplo, que hai da ONU. Estou falando de legalidade internacional, non do que inventa María Ovella. Israel é unha democracia. Bueno, María, un réxime que practica o terrorismo de Estado, insisto. Toca a María Méndez, que leva moito tempo sin falar. No, digo eu que, pero estou escoitando cousas interesantes. O que pasa que pareceme que estamos abrindo moito foco, non? Hai que acotar moito cando se fala de unha visita institucional dun presidente dunha comunidade autónoma que non ten competencias en relacións exteriores. O sea, un presidente da comunidade autónoma, cando vai a un país como Israel, vai estrictamente en aras e esencialmente con criterios económicos, pragmáticos, comerciais. Non vai a facer política internacional porque non lle compete. Eso creo recordar que os cataláns montaron algunhas embaixadas por aí para facerlos. Cataluña e Euskadi defenden ben os territorios pero son competencias exclusivamente do goberno do Estado, non é competencia dunha comunidade autónoma. Entón, aquí temos un presidente dunha comunidade que o que ten que facer, porque é unha obriga do parte do seu exercicio do goberno, é tratar de buscar inversores ou de iniciativas empresariais que se asenten en este país e de que os empresarios deste país teñan posibilidade de sair a novos mercados. Estou convencidísima, non sei polo miúdo, podo, como comprenderás igual que ti, enterarme, pero estou seguro que esta iniciativa de ir a Israel veu, sobre todo, porque hai unha parte dun sector empresarial que, ti sabes, igual que eu, temos na sur de Galicia unha representación importantísima do sector da automoción, punteiro, con un modélico en innovación e novas tecnoloxías, que estou convencido que foi o que lle plantexou ao presidente. Necesitamos ir a Israel porque ali temos un foco potencial importante de xente que pode comprar as nosas tecnoloxías e nós tamén, e eles ver ali e establecerse. En aras explícitamente de conquerir ese maior desenvolvemento económico é o que fai desplazarse o presidente da Xunta. Facer valoraciones despois colaterais como feito de que vai a un país que por X ou por C ou tal que non gusta políticamente, bueno, pareceme sacar un pouco a cuestión fora do ámbito no que se move. Ademais, pareceme absolutamente injusto. Feijóo, ademais, dixo claramente, aquí estou estrictamente por un criterio comercial, non vai a facer política. De feito, non houve ninguna relación política, ninguna reunión institucional que faga prédica de que ele está, en este caso, defendendo a causa xudía ou a causa palestina. A súa obligación é iso, ir a lugares onde realmente Galicia poda estar presente económicamente, porque vainos moito o enxogo a todos. A diplomacia económica, no campo das biotecnoloxías, da automoción, do naval, agroalimentario, no campo da cultura, por exemplo, que como sabedes o sector cultural, a industria cultural,
podería ser motor de desenvolvemento económico tamén deste país, e falando de negocios precisamente, vimos de coñecer que a Xunta de Galicia renuncia a 3 das 4 feiras internacionais do libro nas que estaba presentes. Por exemplo, non son Boloña, que xa non vai estar, Frankfurt, que xa non vai estar, e Guadalajara en México, que xa non vai estar. Bueno, pero tan só vai estar en Buenos Aires. Entón, estamos falando... Ti crees que o fai simplemente porque ten unha postura de desdén hacia a cultura? Bueno, María, ti eres un pouco máis seria que eso, por Dios. Podemos ver no sector do libro, si te reúnes con agentes literarios... María, imos ver. Hai moita xente que se quere profesionalizar e quere vivir nisto. Supoño que hai unha valoración bastante exhaustiva e seria de por que Galicia ten que estar presente nunhos certámenes feriais e outros non. E se non se está é porque claro, se non se aposta pola cultura do país e se prefira apostar por outro tipo de cultura ou de actuar de delegado do goberno de Madrid en Galicia. Ti xa sabes que houbo épocas que se tuvo... Ti xa sabes que houbo épocas... Eu non vexo cliché eliminar 3 feiras internacionais do libro onde a cultura galega que non é menor e que está a altura de calquera outra cultura que no mundo se poida proxectar internacionalmente. Pero si eso é moi interesante, importante, pero a mellor tes que facer unha criba, o que non podes a mellor estar presente nun certamen ferial cando a mellor, digamos, a capacidade de convocatoria que non vai ninguén de Galicia. A capacidade de convocatoria é moito maior. Sí, que vai todo o mundo por eso a pecha. Podes preguntar nas editoriais, na EGA tamén podes preguntar, dígoche de verdade porque unha información que sacou Sermos Galiza en exclusiva hai escasamente un día e estamos estes días coas reaccións, realmente algo que preocupa no sector cultural. Bueno, a ver, aquí podemos falar de todo, por suposto, pero agora estamos falando de Israel. A min é que un pouco, as críticas que houbo, un pouco son as mesmas tamén que se lle fixeron a Artur Mas cando foi en 2013. Claro. É un país susceptible, é un país susceptible. A Libia, por exemplo. A Libia. Claro, é un país susceptible. Pero bueno, ou a China, a polémica está aí. E con respecto, só me faltaba unha matización, perdona María, con respecto ao feito de que é verdade que moitas veces fanse viaxes e despois ao mellor ten poucos resultados, pero hai que facelos, hai que intentalos. A mí encantaría que Feijóo actuase como presidente do goberno de Galiza. Ti non vas a un país e o día seguinte xa ves con un paquete de inversións, as cousas non funcionan así, hai que traballarlo moito. Como sabes, as viaxes a China, por exemplo, na Coruña, pois decíase que o porto exterior iba a estar cheo de negocios chineses en, pois precisamente consecuencia desas viaxes de Feijóo a China, e a día de hoxe podo xasegurar que da China nada da nada. Bueno, isto xa vai anos, pero se recordar que 5 ou 6. Falta Virgilio por intervir, se nos vai o tempo e temos que falar algo de Cataluña. Estos viaxes sempre están precedidos de polémica. Primeiro, cando se iba a Sudamérica, aí sí que había un interese electoral, que era convencer aos emigrantes, que, bueno, podía ter aquela crítica por utilizar fondos públicos, pero eu creo que estas viaxes sí que son interesantes e que se deben de facer incluso máis, non? Neste caso, na crítica a viaxe do presidente aí pesa máis o antisionismo que outra cousa. Pero o que sí é certo é que Israel son punteiros na investigación e na innovación de automoción autónoma, que eu creo que é por onde vai o futuro do sector da automoción. E eu creo que é bo que as empresas galegas estén aí. Hombre, claro. E que as empresas israelíes veñan aquí. E que se establezan lazos comerciais, entre outra razón, porque a esas empresas lle costa moito abrir a porta e se van acompañadas polo presidente regional lle é máis doado, non? Claro. Que sí que pode, bueno, eu creo que as relacións institucionais corresponden ao Estado español. Eu creo que a queixa de condenar o Estado de Israel non lle corresponde a Feijóo. Entonces tendríamos que cortar todos os negocios con China, porque tampouco hai unha democracia homologada, que eu sepa. Ou todos os países árabes tampouco respetan moito os dereitos humanos. E con algunhas dictaduras sudamericanas. Pero tampouco cos países do Magreb, que tamén son unha dos principais destino das nosas exportacións. Entón, ao final, vamos, e aparte que reparto carné, non? Porque, claro, a vista dos europeos, tampouco España é unha democracia que, fíxate ti que ten un presidente autonómico fuxido porque non lle deixamos exercer a democracia, non? Bueno, agora que falaches deso, pois... A mí deixanos facer unha punta, Luís. Eu coñecín a un paisano, María, un paisano da miña aldea, un paisano ilustrado, nunha aldea rodeada de montañas con un río al lado ao fondo, no val, e dicía aos seus fillos que as montañas que rodean a nosa aldea non vos impidan ver o mundo,
hai que salir. Por suposto que hai que sair. E Sair. canto máis saes, máis te das de conta Unha da nacionalidade- María necesidade quere que saia a Bolonia, a Bolonia. de valorar María quere que vaya a Bolonia. No, eu quería que se mantivesen as 3 feiras do libro, Pero porque o nacionalismo aposto nesta pode ser cultura e viaxando. creo que pode ser motor de Pero non é incompatible, desenvolvemento non? económico. Non é incompatibilidade ir a Israel con Eu son a Café. primeira que lle encanta viaxar e oxalá puidese viaxar máis. Claro. Pero canto máis viaxo, máis me reafirmo na miña condición de galega, tamén é certo, E máis queres De o todos teu os país. xeitos, e máis quero Que Galicia, se por vive suposto. mellor que ningún sitio. Eu vivo Ah, que sí? estupendamente aquí, O sea, que comes non fan todo estupendamente mal. aquí, temos uns equipos de fútbol maravillosos, temos de todo. Non hai risco de contaminación de que... Non hai. Sobre o que comentabas do I+D+I, eu aí quería apuntar simplemente que temos outra maneira de apostar no I+D+I, meténdolle cartos, non? Porque, pois, desde que goberna Feijóo aproximadamente perdéronse sobre 150 millóns de euros en partidas orzamentarias para I+D+I. Despois, o círculo de empresarios, que non é algo que invente eu, ten apuntado que estamos a día doxe a niveis en I+D+I de 2004, non? Eu creo que aí sí que é un filón que debe explotar o goberno galego, é un filón que debe... Solo un matiz. E logo a fuga de cerebros que ten que haber nese país, pero- non? Esa emigración, toda esa salida de... Pero María, non inventemos a roda nós tamén, Si está Luis- inventada. si É Luis dicir, nos se hai deja- algo está inventada, avancemos sobre No, pero hai eso. moitísima Pero xente que imos está aquí, ver. por exemplo, na Universidade de Santiago de Compostela con proxectos interesantísimos. Vimos, por exemplo, o éxito que tivo a campaña da biopsia líquida. Quero dicir, hai moitísima potencia aquí que se pode explotar, pero que necesita cartos, e os cartos públicos Pero tamén sabes son o que pasa? necesarios Pero para sabes eses o que pasa? sectores. Pero sabes o que pasa, Baixo o meu María? punto de vista. Si contamos todo, Claro, é verdade que houve unha reducción presupostaria para a dedicación de investigación e desenvolvemento, É que é unha pena. pero tú sabes que en este país tivemos unha crisis, que houve que recortar en casi todo. E ti sabes... Pero non se recorta en casi María, todo. Para e darlle ti cartos á sanidade privada, por exemplo, hai cartos. Bueno, María, ¿no? pero si Bueno, solo remato unha cousa. Bueno, María, eso non é certo. María, e ti Eso sabes... non é A ver, certo. pero non é certo que María, o goberno de Feijóo está apostando pola pero- sanidade pública, pero, pola María, sanidade privada, pero, bueno, mira, este domingo vai haber nesta María, cidade os unha concertos- manifestación. É que os Pero- concertos son inferiores que pero, na etapa do bueno, bipartito. solo quería rematar. É que non é Imos certo. ver. Ti sabes que houve moitos anos que o 82% do presuposto da comunidade autónoma, por non decir do resto do Estado, estaba comprometido solo con o mantenimento dos servicios sociais. Que podes facer para xestionar un país cando só tes un 12% de presupuesto? Claro que a investigación veuse mermada. Ter máis Por soberanía, máis suposto. capacidade de decisión Por para poder eso- dispoñar de máis bueno, fondos, por eso é- exemplo. eso É unha cuestión de máis estrutural. Eso toca. Xa temos falado aquí, non? Ahora toca Da o necesidade ámbito que Galicia tivese unha reivindicativo. fiscalidade. Hai que, Sí. pero María, hai que ser Fiscalidade. serio, o sea, Que as se me cousas hai está- que analizarlas con que amplitud, me- non só se pode facer de Bueno, eu estou aquí de sparring hoxe, de verdade, A Luis. ver, que se me está indo esto Non hai das problema, que estou encantada, que aquí me tratades moi ben. A ver, que se me está indo a tertulia das mãos. Se é culpa Sí, miña, hai que ordenar un pouco. Falamos demasiado, desculpa. Hai que ordenar as intervencións. Non, hai que falar, pero cun certo orden para que os espectadores nos entendan. Vamos a pasar a Cataluña, xa que sacou o tema Virgilio, e senón, pois, tiñámoslo, quedan solo 5 minutos de faladoiro. E, bueno, hoxe, creo que era hoxe pola mañá, Junqueras propoñía 2 presidentes. Non sei que opináis desta que si vai algo máis alá, si quería decir algo máis Junqueras que esta proposta simple, non? Pepe. Todo o que estaba ocurrindo en Cataluña é un vodevil, vamos, é un circo político incomprensible en calquer país normalizado, democrático e normalizado, non? Ninguna democracia sobrevive se non se cumpla a lei. En Cataluña quebrouse a lei, en Cataluña siguen quebrando a lei. En Cataluña, a min, hombre, calquera de nós pode tolear, podemos tolear por problemas físicos, por problemas... O que non parece de recibo é que a un tolo o siga tanta xente como hai en Cataluña. Xente, además, que se supón que é xente leída, xente ilustrada, xente de letras, xente que pasou por universidades. Entón, eu, de verdade, o de Cataluña cada día escápaseme máis. Escápaseme moitísimo. Despois das mensaxes donte, pois moitísimo máis, non? Hai un enfrentamento soterrado entre Esquerra Republicana e o PDK, e os 20 diputados de Puigdemont, que son de Junts per Cataluña, non? Junts per... Non, xa non Sí, Junts. Se perdín o... Convergencia e Unión. Convergencia, Non a antigua perdamos o Convergencia e Unión. Hai un enfrentamento soterrado. Esquerra Republicano que quere que o goberno que faga, o goberno e o Estado,
de faga a labor sucia de retirar a Puigdemont. E ninguén se atreva a dar un paso ao frente para decir a este señor, hombre, que se marche, como decía o periódico de Cataluña, ao pouco tempo do 1 de outubro, ou non recordo en que data foi, nunha editorial, basta ya, presidente, déjelo ya, presidente. Entonces, este señor ha marchado e o problema de Cataluña sigue. E, tristemente, o problema de Cataluña non é Puigdemont, o problema de Cataluña é que é un país en este momento paralizado económicamente, dividido socialmente, e que vai a arrastrar isto durante moito tempo para facer a súa recuperación. O que fai falta ali é un goberno que volva a abrir portas de diálogo con Madrid, e Madrid con Cataluña, indudablemente. Eso hai que restablecerlo porque en este momento está todo roto. Sí, eu creo que en Cataluña xa non se pode esperar racionalidade. Nos xuzgamos con o que sería racional ou razonable, pero creo que aí xa non se pode esperar ni a solución van a vir por aí. Coincido co que di Pepe, sobre todo, pero hai un problema que necesita un goberno e un goberno que axude a superar a división, a fenda que hai social, pero eso só pode vir da man dun goberno transversal, e quen se atreve agora a facer un goberno transversal, porque ou é independentistas ou 255. É imposible. E se non se fai un goberno transversal non se vai a superar esa fenda, porque sempre serán uns contra outros. E o primeiro que levante a bandeira e diga queremos un goberno transversal lle dan dun lado e do outro. Traidor. Sí, lle van a dar de un lado e do outro. Entonces, eu creo que, bueno, non hai solución de entrada, é dicir, porque a solución de Junqueras é uno en Extremera e outro en Bruselas, pues, está ben, era fácil, lo de Bruselas era fácil, vamos a complicarlo un pouco máis, poñamos outro presidente executivo en Extremera que pode gobernar igual que de Bruselas, e eu creo que, non sei, ou vamos a unha nova selección, pero se vamos a unha nova selección, se non vexo que vaya a variar moito o resultado. Poderá subir un pouco máis Esquerra, ou baixar, Ciudadanos se manterá un pouco ou baixará un pouco, o PP se recuperará un pouco, pero a foto vai ser similar. E ou lle poñen en cabeciña ou non hai solución. Sí. María... Sí, eu creo que estamos diante dun novo xiro, non, do que está acontecendo en Cataluña, tendo en conta pois ese adiamento, non, do pleno de investidura, neste caso de Puigdemont, un adiamento que ven motivado, ademais, bueno, pois porque realmente esas resolucións do Tribunal Constitucional pois impiden de facto, non, que adopte que tome posesión do cargo de presidente Puigdemont. Penso que esta decisión do presidente do Parlamento pois fixo aflorar as diferencias que poida haber no bloque soberanista. Eu penso que aí, bueno, pois todo vai pasar por que se unan, non? Porque ao final hai unha clara maioría do bloque soberanista, como podemos ver nas eleccións do 21 de decembro, e considero que, dado ese apoio que se refrendou, non, nas urnas, ese apoio do 1 de outubro, que vimos como a sociedade se mobilizou para poder decidir libremente o seu futuro, penso que nin Mariano Rajoy nin o Tribunal Constitucional pois deben decidir o presidente da Generalitat de Cataluña, e que teñen que ser os cataláns quen o decidan, como así fixeron co seu voto nas urnas. No, pero non é Mariano Rajoy o que decide o presidente do goberno, o que pasa que hai unhos señores, uns que están fuxidos e outros que están na cárcere, que cometeron gravísimos delitos, e por eso están en estes momentos incapacitados para tomar posesión. Estamos vendo unha ofensiva brutal do Estado español. No, o Estado español en este caso policial, judicial, políticamente. O Estado español o único que aplicou foi o Estado de Dereito, que foi o aplicar o 155. Despois son os xuíces os que están en estes momentos a dirimir si esas persoas poden ou estar ou non estar a gobernar unha comunidade autónoma. E a min pareceme que o xuíz Llarena vai a ser o que teña a última palabra, porque en estes momentos está en fase de instrucción toda a investigación dos delitos gravísimos que cometeron tanto Puigdemont como Oriol, e unha vez que decida si pecha o auto e decide que esos señores quedan inhabilitados para a práctica política, estos señores quedan xa fora absolutamente da vida política. Pero non é Mariano Rajoy no Estado, é o xuíz Llarena. Pero en calquer caso, xogando un pouco a pito niso, porque Cataluña nos pon sempre en
nesa tesitura de xogar a pitonisos do que vai acontecer o día seguinte, todo dependerá de se Puigdemont está débil, está triste, quere mandar mensaxes, non quere mandar, quere facer ou non quere facer, todo dependerá deso, pero en calquer caso, o que estou segurísima é que, como ben ti dis, o cupo ou grupo soberanista non vai a romper porque non lle interesa nada para ir a unhas seguintes eleccións, o que vai a tratar é de agotar tempos, agotar plazos, chegar hasta o límite e será cando Puigdemont teña que dar un paso adiante, ou porque Suez Llarena o impón ou porque os seus propios grupos independentistas ou soberanistas lle din que ten que deixar esa opción de candidatura de presidencia. Por tanto, eu o que penso que non se pode inhabilitar a vontade dun pobo. Bueno, creo que é fundamental. Pero non estás inhabilitando a vontade do pobo. O pobo manifestouse, aí están os diputados electos, o que pasa que, por desgracia, hai unhos señores que cometeron uns delitos gravísimos, están en estos momentos investigados. Ninguén amordazou ao pobo catalán, o pobo catalán votou. O pobo catalán debería expresarse, ademais nas urnas, un referendo como... María, a vontade do pobo xudío é ocupar todos os terrenos de Cisjordania. Esta vontade tampouco é admisible, non? Si queres entramos con Israel, é algo que ademais se está asesinando día a día tamén con connivencia do imperialismo deses grupos económicos maioritarios. Non entramos con nada máis, non entramos con nada máis porque se acabou o tempo. Entonces deixámolo para outro debate que teremos a ocasión, seguramente, de falar destes tres temas, sobre todo do primeiro que falamos, que era das eleccións, que dá ano e medio, e do último tema de Cataluña, que tamén vai ser motivo de debate durante, bueno, supoño que durante anos. Moitas grazas aos 4 compañeiros que me acompañaron aquí nesta mesa e a todos vostedes por estar connosco.